Lynn Hill é unha referenza na escalada. O seu nivel móvese areiros por onde vai predicando as virtudes dunha disciplina que engancha. Despois da primeira vez que fixen escalada, souben que quería facela todas as veces que puidera. É como unha meditación en movimento, non penso en nada. É o meu momento de relaxación. Miro as rochas e intento atopar o próximo movimento. Na escalada hai un antes e un despois de Lynn Hill. Nun deporte onde os récords eran un couto restringido para homes, esta norteamericana tronzou esa fronteira. Ás veces atopaste cun home que di: unha muller non pode facer iso. E parte das mulleres pensan que iso é verdade. Podo velo cando unhas mulleres están escalando e cando a situación complica se din: non podo facelo. Hai unha pequena voz dentro da cabeza que di: non podes facelo. Pero se queres ser un escalador mellor, tes que entrenar, mirar no teu interior, atopar unha solución e non rendirse. Si, agora hai moitas mulleres facendo escalada. As mulleres son boas na escalada, temos flexibilidade, elegancia, dedos moi fortes. E se facemos moita escalada, volvémonos máis fortes. Lynn Hill, norteamericana de California ou de Colorado ou daquel lugar onde hai picos por subir, foi unha das referenzas da escalada deportiva. Quédanlle por completar xestas como o súbilo mítico de Nose en menos de 24 horas ou ser a primeira muller en encadear unha vía do 8º grao de dificultade extrema. Ninguén pensaba que fora posible. Eu sabía que tiña a vantaxe de ter escalado en Europa, onde conseguín un alto nivel de habilidades físicas. Tamén tiña experiencia de ter subido por grietas, polo que combinei as dúas. Se eres paciente e buscas as solucións, é posible. Para min foi moi importante porque nunca se fixera e, ademais, fixo unha muller. Nun deporte dominado polos homes, isto foi unha mensaxe para a xente na que se demostraba que era posible. Só tes que ser paciente e pensar que podes facelo. Un Messi da escalada, un Messi no fútbol, pois hai 4 personas no mundo que representan, a parte do que ven, xogan a pelota, a xente como é, a persona. Escalar o capitán en libre, sin ningún recurso artificial, por unha muller, pois claro, os escaladores dali estaban como dicendo, non, eso é imposible, non sei que. Entonces, a partir de aí, estableceu unha diferencia a nivel mundial. Quen así a describe é Celso Martínez Finuco, especialista galego do boulder e que hai xa 30 anos fixo do dique de abrigo do Peirao coruñés a súa sala de estar. Como bo anfitrión, abriulle esta referenza da escalada herculina a tan egrexa visitante. A técnica que estamos facendo ahora é técnica de fisuras. Ten que meter a man na fisura. Para os dedos hai diferentes tipos de tamaño da fisura. Se pon máis ancha ou máis estreita. Este é un tipo de escalada que practica moito ali en California, en Estados Unidos, en Yosemite, a escalada en fisuras. Pois é unha muller que é super técnica na escalada. Recórdame a escalada que se fai aquí no dique, que é moi de técnica, moi de mover os pés, moi mental, pero bueno, é unha escaladora super completa. Ela sempre dice que a forza e a superación está na mente. A técnica que se fai na escalada de placa, como podedes observar, é super importante onde pos os pés, para que o pé de gato quede aí. É importante saber moverse, o equilibrio neste tipo de escalada é super importante para poder chegar a outro agarre. A altura tamén do escalador é super importante. Se eres un pouco máis alto, en este caso, é máis fácil chegar ao seguinte agarre.
Na actualidade, Lynn Hill exerce de profesora de escalada en Colorado, espalla o seu deporte sobre todo entre os máis pequenos. Tampouco desaproveita a ocasión para empoderar a muller nunha actividade onde pode superar o home. Coñezo unha rapaza de 17 anos que ten moito talento, unha das escaladoras máis elegantes que vin. Ademais, entrena moi duro. É de Nova York, chamase Ashima Shiraishi. E ela mesma di, eu quero ser a mellor escaladora do mundo. Verémolo, é posible. Polas fisuras e placas do dique de abrigo pasou unha lenda e Lynn Hill deixou o fulgor dunha escaladora sen fin.